O Pozo de Emilia Pardo Bazán en Sanxenxo recibirá unha reforma completa. Goberno e Concello chegaron a un acordo para mellorar a instalación e convertela nun espazo máis moderno. A actuación terá un orzamento de preto de 2 millóns de euros. Cerca de 1,5 millón de euros, onde o Concello despois pon a parte casi 400.000 por vas invertir aquí neste centro cultural tan importante onde tantos nenos e a xente maior tamén, como pudo comprobar o delegado, pois fan aquí moitas actividades, non? A intervención actuará sobre a envolvente térmica, mellorará a accesibilidade e sustituirá a iluminación do edificio, convertendo nun espazo máis eficiente e reducindo as emisións. As obras consisten nunha mellora da envolvente térmica xeral do edificio, na que se procederá á sustitución de varios paneles de fachada e tamén da cuberta en xeral, reparacións de varios temas que hai aí. Tamén se procederá á sustitución dos elementos de climatización e aquecemento da instalación por algo con moito máis rendimento e máis acorde á actualidade, de maneira que se reducen as emisións e se mellora a eficiencia energética do edificio. Do orzamento total, 1,5 millóns de euros serán aportados polo Goberno Central a través do Plan de Recuperación e Resiliencia. Aquí estamos a falar agora dun investimento específico que chega a través do Plan de Investimento de Rehabilitación de Edificios Públicos, o chamado PIREP, pero é un investimento que vai a chegar a xente, como ben decía, aos nenos, ás nenas, a xente maior, é dicir, que é un investimento final para os veciños e veciñas de Sanxenxo, e iso creo que é digno de destacar que as accións e os plans e o plan de recuperación chega con forza a un concello, pero sobre todo a quen chega con forza é a veciñanza. Na visita a Sanxenxo, o delegado recordou que aínda está aberta ata o 6 de marzo unha nova convocatoria de axudas dentro do Plan de Sustentabilidade Turística para os concellos.